Os veciños da urbanización Mar de Tambo no concello de Poio manteñen a loita para evitar a demolición parcial das súas vivendas. A Xunta de Galicia fixo un proxecto de derribo que ten intención de derribar, de demoler as vivendas, as 8 vivendas que están ahora mismo dentro dos 100 metros da liña de costas. Estamos falando de invadir un promedio de 2 metros a liña de costa e pretende levar adiante os desahucios para despois proceder ao derribo e ese derribo será pagado polos propietarios que son desahuciados. O proxecto xa está aprobado pola Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, que o vai sacar a licitación para atopar a empresa que se encargue das demolicións. Nos están crucificando en vida porque nos están condenando 3 veces. Primeiro nos deixan sin recursos familiares, despois nos botan da nosa casa e despois pretenden que paguemos ese derribo. E non hai posibilidade, seguramente, de volver a refacer unha vivenda en ese sitio onde se crearon os nosos nenos, onde teñen os seus amigos, a súa vida. Na Alameda de Pontevedra, moi preto da subdelegación do Goberno onde se estaba a celebrar a segunda reunión polo futuro de Ence, os veciños da urbanización Mar de Tambo montaron a súa mesa particular. Nos parece moi ben que Ence teña un futuro, pero nós tamén queremos un trato cando menos parecido, xa non dicimos igual, e hoxe significamos aquí unha mesa, hai doble vara de medir, hai 2 tipos de institucións, as institucións para os poderosos e as institucións para as familias e a xente da pé, nos multas, derribos e desahucios, para outros futuros e mesas de diálogo. Queremos un trato igual. Hoxe aproveitaron a presenza do conselleiro de Industria en Pontevedra para entregarlle un documento pedindo á Xunta unha solución que evite a execución desta medida. Porque é necesario, para cortar esos 2 metros, por medidas de seguridade, é necesario desahuciar as vivendas. Pero despois podedes volver a habitar nelas. Non se sabe. Non se sabe se cumpriremos as condicións de habitabilidade. Defenden que aínda non se publicou a orde ministerial para aprobar a liña de costa entre Sanxenxo e Pontevedra. Polo tanto, non existiría un deslinde aprobado que marque realmente cales son os 100 metros protexidos pola Lei de Costas.